Mónica Fernández Rodríguez. Ten a palabra doña Consuelo Martínez. Grazas, presidente. Boa tarde, conselleiro. A principal vía de financiamento dos concellos é a achega que reciben pola participación nos ingresos do Estado, pero os municipios galegos resultan penalizados por un sistema de financiamento que obvia factores como a dispersión e o envellecemento poboacional que inciden no encarecemento da prestación dos servicios. Las entregas a conta de Facenda pola participación nos ingresos do Estado a 7 cidades galegas recibirán xuntas en 2016 un anticipo menor que Zaragoza, Sevilla ou Valencia por separado. En cifras absolutas, as entregas a conta de Facenda aos municipios galegos suman 571,25 millóns cun recorte de 11,6 millóns sobre anticipo do ano pasado. Os criterios de reparto favorecen os municipios de máis de 500,000 habitantes. As 7 cidades galegas suman xuntas 989,936 habitantes e ingresarán 248,4 millóns. Zaragoza, con 325,000 habitantes menos que as 7 cidades galegas xuntas, percibirá 259,1 millóns, máis de 10 millóns máis. Sevilla ingresará este ano a entrega de 299,56 millóns, 51 máis que Galiza, inda que ten 300,000 habitantes menos. Valencia recibirá 335,85 millóns máis que Galiza, mentras ten 221 habitantes menos que as 7 cidades galegas. As diferencias multiplícanse a favor das cidades que superan o millón de habitantes. É decir, é un sistema que favorece aquelas cidades máis desenroladas. O agravio é máis claro se se atende ao importe medio por habitante. Así, en Zaragoza, cada habitante recibirá por cada habitante 389 euros, Málaga 404, Sevilla 431, Valencia 434, Madrid 489 ou Barcelona que chega aos 664 euros por habitantes. Mentres que as cidades galegas, que son as que máis perciben, a Coruña percibirá 270, Ourense 263, Vigo 254, Santiago 248, Ferrol 227, Lugo 228 e Pontevedra 218 euros por habitante. É dicir que canto peor é a situación económica da cidade galega, menos cartos recibe. No plano xeral, Galiza, con 6,2% da poboación, ingresa un equivalente ao 5% no reparto dos ingresos. Deste xeito penalízase a crise demográfica, a dispersión poboacional, o envellecemento e a situación periférica de Galiza en favor das grandes urbes. Pero o agravio tamén ten lugar dentro de Galiza, xa que os concellos menos poboados reciben menos por habitante que as grandes cidades. Por eso, lle pregunto, vai a Xunta exixir do Goberno do Estado unha modificación dos criterios de distribución que garantan un reparto máis equitativo, tendo en conta a situación periférica e a dispersión e envellecemento poboacional de Galiza? Gracias, señora Martínez. Resposta do conselleiro de Facenda. Moitas grazas, señor presidente. Que necesito uns segundos para poder reírme da contestación e que, en primer lugar, xa o da PNL aprobada e que dará cumprimento, como a tantas outras cosas que non deu cumprimento o goberno galego, lle podo decir a cantidad de proposicións non de lei que se teñen aprobado neste Parlamento e que están esperando que o goberno empece a iniciar algo sobre elas. Pero, ademais, en concreto, vostedes levan gobernando 7 anos de tremenda crise e permitiron e consentiron que o goberno de Estado seguira con este reparto que prexudicaba tremendamente a Galiza, mentres vostedes non facían nada. E máis, cumprimos o déficit, verdad? Aquí todo recaíu sobre o pobo, os recortes. Así está a sanidade galega, así está o ensino galego, así están os servicios sociais galegos, así está o noso país en infraestructuras. Porque o gran problema é que vostedes simplemente son obedientes con Madrid. Aquí aproban unha PNL, pero despois non fan nada. O chegan a Madrid e votan en contra. Os coñecemos xa. Polo tanto, non nos valen esas disculpas. Queremos ver unha campaña da Xunta de Galiza
que reclame para Galiza os cartos que lle corresponden destes fondos, e non que veña aquí a facer propaganda e que diga que sí, pero despois non faga nada. Somos dos concellos, o país que ten os concellos que cobran menos. De 400 euros se cobran 400 por habitante, que cobran a maioría das cidades, con unha certa entidade. En Galiza estamos pola mitad, de sobre 200 euros. Un país que está en bancarrota, un país que ten unha pobreza tremenda, un país cos salarios máis baixos, un país donde hoxe nos decían que na Plisán para 2017 vai haber empresas, pero non se crean empresas. Realmente, vostedes o único que son xestores do goberno de Madrid, e ainda non empezaron a gobernar este país. Eu lles pido, por favor, empecen a gobernar este país. Exerzan de goberno. Gracias. E non exerzan simplemente de mandatarios de Madrid. Gracias, señora Martínez. Turno de peche, señor.